Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Sempre dicimos, pero se non nos seguides nas redes sociais, hoxe non tedes perdón do señor. Por qué? Porque temos, señoras e señores, un sorteo activo. Arroba Voltas co Prato, seguídenos aí porque sorteamos 20 kilos de xamón ecolóxico do Craega. Claro, non é cousa menor, non? O sea, son 20 kilos, un pedazo de xamón así enorme para facer como que irades. E despois o que gañe, o gañador ou a gañadora, que o quere fileteado, fileteámelo. Que lle queredes sacar o oso para facer un caldo, o oso só, o que irades. Danos igual, en calquera caso, en arroba Voltas co Prato está o noso sorteo, participade ata o luns, que será ese sorteo, así que, por favor, compartide, espallade, dade amor e, por suposto, recibide cun fortísimo aplauso a Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles! Ai, a Lucía non estaba onte, e Lucía non sabe que temos 20 kilos, tía, de carne para sortear. Non. 20 kilos, de verdade, Que é un xamón así, gigantesco, enorme. E como se participa? Eu quero. Non podes, Ah. non podes. Non poden nin xente da televisión nin familiares, Porque eu xa tiña aí o sogro prohibido. Sabes, dixen, meu sogro, hai que darlle aí. Dixo o meu xefe, non. Mamá, non chames. No, tampouco, non pode ser. Bueno, como estás? Moi ben. Ben, sí, estás encantada, supoño, de vir aquí, non? Home, claro, Así me sempre. gusta, así me gusta. Por deferencia e por obriga profesional teño que saudar tamén a Xulio. Hola. Hola, Xulio, como estás? Moi ben. Como estás? Encantado de vir aquí Para tamén. ti dixeche a xente que participar, no sorteo? Sí, a todo o mundo. Sí? Vas por silla... Menos as miñas fillas, A o meu muller, pai. e demais, non? Claro, Vale. non. Tens que ir con unha campá destas, sorteo, no Voltas co Prato. No, que nos ve moita xente Xa xa. sei, ali, xa sei, xa nos pero ve moita xente. posibilidade entón. adiante. Bueno, supoño que a xente da casa quere saber que cociñamos hoxe, así que a ver que nos trae Loli de Vilalonga en Sanxenxo. Son Loli, veño de Villalonga, Sanxenxo, e vou vos mandar unha receta de lirio. Espero que vos guste. Eu abros, sacolle a espiña, metolle allo prexel, rebozos en fariña e huevos, cunha ensaladita, con unha patata cocida, están ricos de todas maneiras. Os cociñeiros, a ver se me dan outra receta millor que a miña, que me guste máis. Un saúdo á miña familia e ao meu marido que me estará vendo. Todo. Un aplauso para Loli de Vilalonga, que seguro que está o seu marido vendo a televisión, a ver que nos di despois ela. Decía ela que lirio, non, delirio, hoxe é o nome do programa, así que non sei que podes facer con isto que é tan habitual, sobre todo non. Eu que son do interior, é moi habitual que na casa faga miña nai lirios rebozados e fritos. E a min encántame, porque están bons Home. ata o día seguinte tamén en pan. Claro, que teñen unha carne moi delgadinha, entón hai que normalmente comerse rebozados para que teña un poquinho de empaque, que perda un poquinho Porque esa son esa pouquiña fragilidade, carne, claro, é moi frágil, como vese moi Sí. é moi pequeniño, moi finiño, entón pues normalmente rebozámoslo para que teña un poquinho de Vale, corpo. Hai nos Entón é todo bueno, ano. sí, perdón. Hainos todo o ano. Que eso está ben. Claro. Que prácticamente Son- todo ano son podes moi acceder a económicos, eles, non? son moi Sí, creo que económicos. menos de 5 teñen bo euros o prezo, kilo, sí. Sí, creo que menos de 5 euros o kilo normalmente, así que é un prezo bastante axeitado. Que vas facer? Eu vou facer un bocata de lirios cunha ensalada moi fresca de lombarda, cenoria e cebola. É como comer ensalada de lirios, pero coas mans. Xa un bocata tocando o ceo a nosa querida Lucía, porque un bocata de lirio despois de sair de festa, ¡pah! No, ou sin sair de festa. Ou sin sair de festa, da igual. Tampouco. E non lle preguntei a Xulio, que? Pois eu vou no rebozar tamén, pero voulle meter polo medio un poquinho de xamón. Vou facer como se fora lirio, xamón e lirio, rebozadinho, un lirio recheos, despois unha salsiña picante, Moi ben, que penso que lle vai ir moi ben tamén. Ui, pois temos receitas moi interesantes hoxe no Voltas co Prato. Temos delirio, cociñamos e quedamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos aló. Levo este lirio, Tira. Pois eu quedo con estes. A ver, contame. Vamos Os lirios. Por certo, os lirios que a xente da casa din que é un peixe así que ten mal xenio. Mal Que ten xenio? sí, que ten xenio o lirio, sí, que ten mala leche, pero a xente que non se asuste con el, porque además na peixería limpancho. Ah, Que claro. teña- Sí, que sí, teña sí, sí. espiñas e demais, limpancho sempre na peixería, é algo complicado, non? De limpar, ten así o seu aquel. Non vayas a No. ver, de limpar peixe sempre é engorroso Claro. porque ensuciaste.
pero metes o dediño, sacas a cabeza, así por un lado da espiña para outro, pero na peixería fanche maravilla. Sí, eu creo que a peixería de confianza, o mellor é así, se tes hai que ter peixeira de sempre- confianza. hai que ter sempre unha peixería de confianza. Mira, este Exactamente. está... Estes están impecables, Este está eh. impecable, Está, Están impecables. vamos... A ver, aguanta aí a voltiña, aí, mira, está impecable, Ese está precioso. Así veo da peixería, xa cho dan así. O sea, O sea, que un peixe económico. Sí. Bueno, vamos a facer a salsa. Veña, va. Vamos a facer o Vamos alá. aliño para que vai ser a ensalada que vai acompañar o bocata. Entón, é unha salsiña moi sinxela. Esta receita é facilísima. Vamos a botar un poquinho de salsa de soia. Atención, soya. Un lirio en Galicia que vai levar soya. Un pouquiño de vinagre de arroz. Mima. Valeria outro vinagre. A mí gusta este porque é así bastante suaviño. Hola. Vale, vas facer no bote a salsa. Ai, claro, é que o truco que eu teño sempre é facela nun bote. Vas ver por qué. Falas nun bote? Vas ver por qué, Vale, vas ver vale, por qué. vale, vale, vale. Ahora botámoslle zume dunha laranxa, Toda a laranja. toda a laranxa. Vale. Oh. Hai que non te salpique. No, non te preocupes. Buah, ahora entrou unha gana de zume de laranja, que me encanta. Entrou unha gana así de repente. É que arresende. Sí. A ver, podo, cando exprimas, cheiralo, porque Sí. igual é raro o tema da... Pois non, cheira moi ben, moi Huele ben. moi ben, sí. Sí. A ver, veña, que teña que acabar, Perdón. senón non avanzamos. E agora Perdón, que máis? vamos a botar un poquinho de mostaza tipo Dijon. Esta é unha mostaza moi forte, é bastante picante, desas que pican no nariz, Vale. sabes? Se tocas pum, aquí arriba, Vale. dache. Tipo Como a wasabi. wasabi, sí. Exacto, Vale. tipo wasabi. Vale. Atención, porque leva iso, salsa de soya, vinagre de arroz, laranxa, zume dunha laranxa e mostaza. Aí está. E agora pechamos o bote e facemos ¡Ah, un... mayonesa! ¡El chocolate! ¡Ay! Ya está. ¡Viva tu chocolate! Ya se podes bater, Mira. E aí estamos na orquesta do programa A Voltes co Prato batindo salsas en directo, señoras e señores. Así todo o día, Tatuaje en la espalda. Mira. Ai, que ritmo levas, Quedou guai, Quedou guai. Queda guai. Isto podese facer, está na neveira, vale para añar calquera cousa. Bueno, eu utilizo este método para todos os aliños, A todos. Home, botes un pouco de aceite, zume de laranxa, se queres algo máis doce, un pouco de marmelada de arandos, por exemplo. non é mala E idea. achitas esa tes para calquera ensalada ou para calquera cousa. Non é mala idea, anotamos tamén o truco de Lucía. Non é Begoña, co seu non é coña dicho Begoña, pero é Lucía, tamén, É Lucía tamén ten os seus trucos. Vamos deixar aquí a Lucía, imos con Xulio Macho. Amigo que me dixa ela... A cabeza al pescado. A Joder, cabeza al macho, pero pescado. de verdad tengo que aguantar eu isto todos os días. Sí. Madre mía. Además, estou con moita enerxía porque esta fin de semana, como é a festa do queixo... Donde, estou En Arzúa. Sí. Arzú. Exactamente. Sí, 49 edicións da festa do queixo. 49 edición, como a min. Isto este ano na miña 49 edición. En serio? Sí. Pois Sí. ten mellor aspecto a festa que a ti, Sí, bueno, polo menos ten... A verdad, é así. É que, A ver, bueno, mira, veña, dalle. teño un recetiño, vale? Un poquinho de aceite, allo, pemento vermello e allo porro. Aceite, allo, pemento vermello e allo porro. E allo porro, vale. Moi ben. Entón aquí teño un caldo de peixe que fixen maravilloso, mira. Hola. Un poquinho de tomate, un allo porro, unha cebola, un pouco de perexil e 5 langostinos que tiña bailando. Claro. E Non ata- lle meteu calquera cousa. Pois, pero mira como recende. No, E por non eso, ten nada, É simplemente levantalo a ferver, deixalo que ferva 5 minutos e apagar. E aparcado. Mira, e agora vamos... Isto non paga a pena comprarlo porque non hai excusa, Mira, vamos a botar un pouquiño para que axude a cocción deso e vamos a ir botando así os pouquiños, moi ben, coando, isto volve para aquí. Vale, vamos a deixar aí, ahora que se vaya cociñando. Entón vou empezar a facer os meus... Só 2 culleróns, así, para empezar. No, para que axude o pochado, vale? Porque isto despois é a salsa que imos triturar. Mira, Vale. e para que pique, vamos a meter unha cayena enteira, Moi ben. 2 cayenas enteiras. Que despois vamos a retirar antes de triturar, 2 cayenas enteiras que A hai ver se as atopamos, porque son vermellas, acabo de dar conta. Claro, é que aí fixaches un pouco Bueno. o papón, Non, non, xa verás como aparecen. Sí. E Bueno, entón- se rachan, se abren. Pois se abren, vai ser unha salsa máis picante do Más que contábamos. Vale. Vale, Bueno, que entón máis? mira, temos aquí o xamón, un poquinho de xamón, Para renchelos, porque dixo vai Eso é. coñer lirio, xamón lirio. e aquí os nosos lirios, mira, ca caixa da pescadería e A todo, caixa chula da peixería Hombre, e todo. entón mira, pois vamos a coller un lirio, nos vamos a salgar, porque o xamón Xa é salgado. xa é salgado, entón. Vale. E vamos a facer un bocatita, mira, ves? Lirio, xamón
e lirio. E aparcamos aquí. Entón, isto despois vai ir pasar por fariña e ovo. E vamos rebozar. Como un San Jacobo de lirio. É un San Jacobo de lirio. Entérrate San Jacobo. De lirio. Bueno, despois de ver ese primeiro de xurimato, creo que chegou un momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Loli de Sanxenxo. Un aplauso para ela. Aquí. Hola, Loli. Hola. Hola, Loli, como estás? Ben, Bueno, Loli ou Lola, como queres? é igual, É dame igual. o mismo. Dache igual? Igual. Vale, vale, Non vale. hai problema. Digo, a xente que está por aí no público ven contigo ou non? Ven comigo, Xa, sí. é que xa as vimos aplaudir Sí, hai moita juerga, aplaudir sí. con moita gana a xente de Vilalonga, aí como vamos, como se estiveran No, vendo. no, de Villalonga son eu. Ah, vale. E somos de Meaño, son de Meaño, eu palillo con elas. Vale, vale. Vale. Bo viño, sei, que non? Me Sí, sí. Vale, vale. Correcto. Elas veñen, estiveron E vos- palillando e no vos que furanchos, anda aí e palillan normalmente, así que... Hombre, palillamos todas. Pois mira, podemos pedir uns calcetins ou un calzón Bueno, ou algo, non? o calzoncillo xa lle fixemos ao alcalde, ahora Bueno, pois mira, mira, a está... profesora. Que xente máis importante hai que Telmo máis eu. Xa está, se non hai ninguén máis, eu tamén quero un calzón. Pois, a ver, Bueno, Loli, viña, imos con nós, imos con nós. Está Xulio facendo uns... Estou facendo unha Uns especie de lirios. San Jacobos con Sí. lirio, xamón e lirio. Gusta o xamón? sí, E os lirios? tamén. E o picante? Sí, sí, E o picante? tamén. Bueno. Bueno, pois entón Vale, temos pues todo. vale, pues Mira, temos unha salsiña un pouco picante que temos por aquí. Estou facendo refrito para despois botar un pouco máis de caldo e triturala, vale? O lirio e o xamón que van a ir, vamos pasar por fariña e ovo e vámonos fritir. Isto vai estar boa, Xulio? Home, isto vai Sí, estar sí. buenísimo, xa verás. Eu, hoxe estou, como diría Cristiano Ronaldo, confiante. Estou confiante con Xulio Mato, Sí, sí, sí. Bueno, pois é unha novedade, Vale, vamos deixar aquí a don Xulio preparando os seus lirios e imos ver a Lucía. Veste comigo? Sí, Veña, sí. vamos por aquí. Veña. A ver, Boas. vos, Hola. lo bicho, vos. Estaba preparado para saudar. A ver, Hola, Lucía, Loli. Hola, contalle a Loli que é o que estás facendo ti. A ver, eu fixen aquí esta salsa, que é un aliño para esta ensaladilla que estamos Fixo facendo ela aquí. batine. Bueno, é verdad, fixo a cañotas, así que ahora Eso. se sale Espera, mal, espera. e non somos responsable. Quero... A ver que che parece, a ver, Non está mal. Vai, O vai, olor- escoita, sí que ten razón que pica na punta do nariz moitísimo, pola mostaza, Sí. Pola Dijon, non? Oi, sí, sí que pica, vai picar. Sí, sí, gústame. Vale, vale. Pois con esa salsiña imos aliñar esta ensalada que estamos facendo aquí. Ajá. Todo fresquiño, lombarda, cenoria e cebola. Moi ben. Cortado en juliana finiña. Isto para que lle dé así un crocante ao bocata de lirio. Sí. Vale, porque vai ir no pan. Sí. O lirio metido vai ser como un bocata estes de cando volves de festa, colles Sí, o sí. lirio, recén feito do Unha día anterior da Coca-Cola. noite. Oh, como preste iso. Bueno, chegou un momento de que lle preguntemos aquí a nosa querida se ten algunha idea sobre cal das dúas receitas podes levar tipo a Vilalonga. Bueno, probareinas, aquela gústame. Esta teño que probala. Claro, aquela xa conoces un pouco máis, non? Un Xa pouquiño. sabe un pouco máis do que vai. Bueno, non moito. Bueno, en calquera caso vamos pedir a Loli que se sente na zona dos sufridores, despois chamámoste, vale? Vale, gracias. Veña, un aplauso, aí está, para ela. Contámoslle cousas a Galicia, lirios, que de lirio, hai quen lles chama bacaladillas ou perlitas, nomes moi simpáticos para falar dun peixe moi rico, pero con moi malas pulgas, como dicíamos algo. Sí, se atopades unha manda deles, estades avisados. Son extremadamente agresivos e comen todo o que lles pasa por diante. Hagas os barcos pesqueiros, claro. Se os buscades no mercado, veredes que teñen un prezo fantástico, case sempre menos de 5 euros o kilo. A nosa recomendación, pedide que vos limpen na peixería, ali andan sobrados de arte e oficio. Pero ollo, que tamén podedes facelo na casa, é tan sinxelo como parece. Para cociñar, rebozados e fritidos, como se fixo de toda a vida, son unha auténtica delicia. Ao día seguinte, nun bocadillo ainda están mellores. Pero tamén podemos facelos ao forno, á prancha. Como vedes, os lirios si son un delirio. Mercade este peixe branco de agradabilísima textura e probade as nosas receitas. Para dúbidas ou queixas, que todo pode ser nesta vida, estaremos como sempre en @voltas co prato. Lembrade que temos ese sorteo en marcha, 20 kilos de xamón ecolóxico. 20. E Lucía non sabía, pero agora xa o sabe, Lucía, que sorteamos cousas neste Pero programa. non podo participar. Bueno, tamén carelo todo, muller. Home, pois sí, claro. Carelo todo, non podes vir aquí Como todo o mundo. cociñar e ainda por riba participar por levar máis comida para a casa.
non se pode tampouco abusar, entendes? Aquí podo pedir eu calzóns, pero ti... Bueno, xamós non, confórmome, xamós confórmome. non. A ver, que máis? A ver, Rebozado, non? Vamos a empezar co rebozado. Vale. Entón, batimos un oviño, ou dous, que son pequenos. É máis por facilidade que por necesidade, con Vale, un java. digo eu, rebózalo como calquera, o sea, como calquer peixe, non? Ou ten algún rebozado especial? Neste caso é un rebozado moi sinxelo, o clásico de toda a vida, Vale, vale. fariña e despois ovo. Vale, vale, vale. Temos aí a sartén o lume co aceite que este ben quentiño. Xa. E o malo aceite levámonos un pouco mal. E pícache. É que normalmente Begoña non sei por que quere queimarme as maus. As vázquez temos moito peligro. Mas que sí, a camiseta, a camisa, sí, é o que ten, é o que ten, é o que ten. Bueno, a ver se agora o evitamos. Vale, imos botar Sí, un poquinho por de favor. sal. Un pouco de sal. Os teus sí que levan sal. Recordade que os de Xulio non levan porque o xamón xa ten sal. Entón, vale. Moi ben, moi ben. Además, claro, ao estar molladiño xe se lle pega moi ben a fariña. Cun pouquiño de fariña. Ten que estar, a clave do rebozado é que o lirio ten que estar sequiño cando o metemos na fariña. Porque senón vai coller fariña de máis. E Pero que vai escoita, pasar? Vai quedar algo mollado grumos. está, quero dicir, húmedo, simplemente, non? Non, este sequiño. Senón pásase por un trapiño, Claro, por un papeliño. pero algo húmedo sí que está. O lirio ou non? O telo seco de todo? Que lle queres subir? A onde lle queres subir? Aí Como arriba? húmedo? A que te refires? Está sequiño de todo. Mira, toca. Non, seco non está. Isto Bueno. está Joder, que húmedo. pesado. Bueno, ten Non está mollado, non está encharcado en auga, pero está. textura de peixe, pero quer dicir que non o Vale, lavemos, vale, senón vale. o botemos aquí coa auga de telo lavado. Porque senón pégaselle moita Senón vai fariña. coller moita fariña. Queres máis lume aquí? Non pelexar, Teño que ir aí. Xulio, ti que opinas? Queres máis lume aquí ou non? Sí, dalle máis lume. Vale, xa estou eu aquí para arranxar os vos problemas. Sí, os nosos, son problemas por os tui. Ti, tate calado, atendo ao teu. Eu estou atendendo o meu. Atendo ao teu que se che van pasar os lirios. Non teñas medo. Van se che Non pasar. teñas medo. Vais se pasar a ti o arroz. Veña, vamos seguir facendo lirios. Vamos a seguir facendo lirios. Que guai, mira como están fritindo aí xa, pouquiño a pouco, Aí va. Como estamos fritindo, di, Sí, Aí sí. apoiado. A Como ver, digo... Un axudante de excepción. En plural, porque estou eu aquí, inclúme Sí, tamén neste excepto programa. axudar, fai de todo. Excepto axudar. Eu sempre digo que este rapaz ten que cociñar, que é unha pasada, pasa que oculta. Son boísimos cociñando. Vamos deixar aquí a Lucía, que ademais di palabras tan bonitas sobre a miña persoa. E imos con Xulio Mato. Hombre, que temazo! Buah, este dos nosos, cañotas. Este é mar... Bueno, esta... Non sei de cando é esta canción, pero... No, da miña época non é, No, da túa non. Por certo, sempre dicimos, pero tedes en Spotify a listaxe das mellores cancións que do Voltas está co Prato. superchula, Está ademais, moi ben, A Voltas Sí. co Prato, buscádelo en Spotify, están ali todas as cancións e hai verdadeiras reliquias aí Sí, dentro. sí. E aquí fora. E aquí fora tamén. Reliquias, antigüidades, vedes? Home, Como as que hai aquí. bueno, Veña, pues mira, sigue co como ves, caldiño. seguín botándolle pouco a pouco o caldo, e vai evaporando. Entón, agora, mira, vamos a deixar que ferva un pouco máis forte, vale? E xa Hola. vamos triturar, pero mira que corten, atopei, como ves, que o vexan todos, Ah, as dúas guindillas no medio, aí vale? están as callenes, Xa retiramos, Vedes? porque mira, deixeche aquí para que probes, e vas a ver como xa colleu un poquinho de picante. Vale, moi ben. Non nos fai falta trituralas. Esa Como xa me gusta descartadas, cando me dá vale? de probar. Ai, que me cae un pouco. Está ben. Ves? Non pica. Tá Ten un ben, toquiño tá aí ao final. Tá E mira, ben, os lirios Oi. eu, como, igual que... Que rico, nótaselle moitísimo que lle botacho caldo. Claro, igual Sí, que sí. Lucía, un Moitísimo. poquinho de fariña e ovo. Vale? E vámolo rebozando. Poquinho a pouco. Entón, ahora, mira, vamos triturar xa aquí. Eso E todo vamos malo ter- pasar pola batedora. Sí, e vamos Ah. ter aquí. Dependendo como nos quede de espeso, vamos ir xogando ahora. Xa. Xa verás. Con Sí. un poquinho de fariña moída de millo ou co propio caldo, vale? Vale, vale. Se queremos máis espesor, un poquinho de fariña desta, non? Queremos menos, un poquinho de caldo. Eu que che dixen o lunes, Non sei. non te acordas? É que dir moitas cousas, Pero gañotas. que che dixen o Eres lunes? un gran divulgador. No, dixen o lunes que todas as receitas desta semana tiñan que levar queixo de arzúa. Sí. E non lle metiches hoxe. No, pois a ver mañá se hai máis suerte, gañota. Oxe, tes razón, estou che dando razón. Sí, sí. Claro. Pero é que isto Que a min, que eu son moi de queixo de arzúa Isto tamén. vou non ter en conta, Home, Ou que pensas? sí. Vou non ter... Non te oio nada. No, por vou non ter tan en conta que vou marchar con Lucía porque temos 50 euros que repartir para a xente da casa. Vamos deixar aquí a Xulio, que non ten vergonza ni. No, nin queixo de arzúa. Ni queixo de arzúa ter, non ter nada. Ai, que desastre. Quer repartir cartos comigo? Home, eso Apetece? sempre é agradable, Sí. non? Home, claro. Non sei se ao mellor... Pero teño que poñer o seu de bolsillo.
Non, espero que non, espero que non. Vin sin carteira. De momento co rebozado vas ben, non? Ben, Non tes problema ningún, tanse facendo os lirios aquí pouquiño a pouco, pero vamos coa pregunta de concurso. De que 3 verduras é a ensalada de Lucía? Non bo día, lombarda, cenoria e cebola. De que 3 verduras é a ensalada de Lucía? Lombarda, Aí está, ben, cenoria xente. e cebola. Lombarda, cenoria e cebola. 664-483-419, chamade ao voltas co prato, temos 50 euros en xogo. E tedes que decir lombarda, Cebola, cebola cenoria. e cenoria. Non é complicado, Chamade, por favor, que repartimos cartiños. E ademais, hoxe é o último día do mes. É verdad. Que bisesto, ten 29 días. Tamén, se naces hoxe, cando celebras o teu aniversario. Cando che petes. Eu sería moito máis, non? Tamén é verdad, tamén é verdad, tamén é verdad. Bueno, creo que non vamos marchar moi longe porque Mari é de Ordes. Mari, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Pois estou aquí vendo o programa. A ver, hai que non tes nada mellor que facer que estar vendo o programa, eso é así. Estou jubilada. Estou jubilada, tía. Hombre, Bueno, pero podías baixar dar un paseo. Non, a min gústame que estés vendo o programa. Eu encantado de que estés vendo o programa. Veña, Sí. por 50 euriños, que 3 ingredientes lle bota na ensalada a nosa querida Lucía? lombarda, zanahoria, Sí? lombarda. Ai, que se corta. Lombarda, zanahoria, Ai, Bo, oh, ai, Dios mío, non me acordo. Como que non? Estás enseñando? cebola. ¡Ah! Vale, moi ben. Cebola, cebola. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Pois Que me había 50... bloqueado. Como? Que me había bloqueado. Bueno, non pasa nada, Mario. Ao final saíuche, non porque te enseñáramos nós, saíuche a ti, verdad? Pa, Sí, seulle. Na pantalla. Nada, felicidades, 50 euriños que van para ti, vale? Gracias. Veña, hasta loguiño. Chao. Chao, chao. Chao. Pero pensei que non o dicía, Se fora unha cousa complicada, ben, unhas cebolas. Tiña na punta da lingua, a mí pásame moito. Parece Sí, que o sí. sabes, pero non che sale. Mano, como vas? Ben, Ben? sí. Iso quere dicir marcha Vou de aquí. empezar a montar Vale, estes perfecto. bocatas. Pois nada, marcho de aquí. Vou apagar a lume. Vamos con Xulio, vamos a deixar. Estuvo aquí pasando o pan. E nós? Mira, Ai, de verdad, ter que vir aquí, que depresión. sí, pero mira, esto para compensarte, mira. Mira qué maravilla. Mira qué Ala. salsiña, ligadiña. Mira estes lirios con xamón. Mira qué guapo veño ese de azul. Ves a vos sitio. Porque sí, non? Deixaste Porque sí, home, ti nunca me dir nada bonito, digo, bueno. Bueno, non te queixes que hoxe dixen que prometía moito tú. No, porque promete e verdad. vai cumplir ademais. É verdade, é verdade, é verdade. Xa verás. Moi bo aspecto, moi bo Sí, aspecto. mira. Sí, sí. E claro, decías antes que lle botaxe un pouco de fariña auga para que este así máis Claro, densa, ves, non? para que nos ligue. Para espesar tamén. Pero mira, se queremos un poquinho máis espeso como se fora casi un puré, podemos lle botar algo máis. Vale, vale, vale. Se nos pasamos, pois correximos con un poquinho de Vale. caldo. Pero eu penso que así vai estar guai porque vai ser unha cama. Vas montar o teu prato. Vou esperar a que vayas a público. Pois veña, mira, é que mola porque a xente na casa non se dá conta, pero Xulio ás veces queda Somos así. igual de altos, además. Queda así. Quieto. E iso é porque lle están falando por aquí. É que me din un montón de cousas. Entón queda así. Que non dou... Vou falar co público, vale, Xulio? Espera, a ver se me din algo. Vou falar co público da Voltas con Prato. Imos con Lali, veña, vamos paso. Un aplausillo aquí, un aplausillo. A ver. Ai. Estou entrenando moito estes días, Loli, e teño maniotas. Por todos os lados, de verdade. Sí? Estou desfeito, Queres ter bo tipo para Para- operación bikini? Claro, porque ahora ven o verán, entón teñome que enseñar. Hombre, Por aí adiante, nas prácticas, Hombre. entendes? Claro, Sí, eso vai así, que menos. que menos. Claro, porque teño 30 anos e ainda estou de volver. Home, Non. cando chegas aos 60 Bueno, xa... pero cando chego aos 60 terei que seguir adestrando para seguir de volver. Hombre, Entendes? eso sí, É así, é así. sempre, é sempre. Se non despois quedas como Xulio. Home, Pois quedas como Xulio, que faz No. na vida? Non pode ser, non pode ser. Bueno, que che parecen os lirios? están moi ben, Sí? espero que estean moi ricos. Ti crees? A min gustan, Sí? sí. E tes, non sei se tes xa algunha idea de por onde van ir os teus gustos, ou aínda non. Eu casi digo con estas do xamón. Parece que me... Cade Xulio? Sí. Deste, están dicindo por aquí as veciñas, moi ben, cheira moi ben.
Cheira moi Cheira. ben. Pas que tamén a de Lucía non vos chega aquí. Home! Claro, non vos chega, está máis lonxe. Está máis lonxe e non chega o cheiro. Claro, Se bueno, non te dirías. preocupes que en 2 minutos vais probar, vale? Vale. Xa te chamo 2 minutiños, vale? Vale. Un aplauso para Loli que está con nós, que ven de Vilalonga, Sanxenxo, veña, imos palo. Por que aplaudes ti tamén? Te aplaudo sempre. Aplaudes, ti Son tamén. un gran aplaudidor. Es un aplaudido. Bueno, Xulio vai montar o seu prato. Pues mira. Hoxe teño que dicir que parece que vai ben, o rapaz. Sí, Parece que verdad, vai ben. no, isto vai estar moi rico, xa. É que además Gustaralle. ese sofrito que fixeche... Claro, recende moi Que ben. depois triturou... moi ben, Entón, moi mira, ben. poñemos unha base da salsiña. Mira que cor máis bonito ten, ademais. Queda moi chulo, Ahora vamos a colocar aquí por riba. De cor queda moi bonito. Os... Moi bonito. Isto é un platazo, Sí. Ves? A gustame moito estar falando, este é un pratazo, E contestan as señoras do público, sí. Porque, claro que sí, que sí que é. Sí, a xente aquí xa vai contestar. Moitas gracias. Ese aplauso para Xulio Mato, que é maravilloso cando cociña neste programa é sempre. Tamén. Espera, Espera, que me Ai, caeu que caeu aquí, aí o papel. que caeu Bueno, aquí o papel. imos coa pregunta de concurso, don Xulio, 50 Vamos euriños aí. en A ver. xogo. De que van recheos os lirios do Coletas? Do que solteamos 20 kilos de xamón. Aí está, de xamón, 50 euriños en xogo, 664-4834-19. Chamade, vedes aí ese xamón no medio dos lirios, pois eso é o que tedes que dicir, vale? Xamón. Xamón, Xamón. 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 Igual que Sanxenxo. Xamón. Sabese dicir. Hai que dicir xamón. Jamón non vale, Non vale, xamón. Xamón. Pois aí están eses lirios con xamón de Xulio Mato. Pois vamos levar para lá. Para levar. Sí. Veña, eu vou ver a Lucía. Veña, Veña, así vexo tamén. Tira adiante. Vale, Lucía. Pasa Eso adiante. ten moi boa pinta, A ver, quero ver un dos bocatas que está facendo Aquí Ah, estamos a nosa tamén, querida eh. Lucía Vázquez. Estamos montando xa Ala. Lirios recheos máis ensalada esa que vai ser crocante da que lle fixo, pois un aliño un pouco especial. Mirade que colorido, Oh, que original. Que pintaz. Que É o pintaz. pan torradiño, tanto reño con un poquinho de manteiga. Que ben vai estar esta receita para tomala o domingo despois da festa do queixo, Sí. É moi boa receita, Pois a ver se a faz. No, que mellor que me faga. Aí está, pido un fortísimo aplauso tamén para a nosa, Lucía Vázquez. E vamoslle pedir a nosa convidada, a Loli de Vilalonga, que se levante e que veña a probar. Un aplauso para ela tamén. É por aí, Loli. Vamos aló. Veña, estás preparada? Estou. Ponte aí, por favor, aí na esquiniña. E agora si chegou o teu momento de gloria absoluta, o teu momento favorito da tua vida, ademais. Da miña vida. Da tua vida. Seguro que sí. Sí, este é o momento da tua vida. Cando queiras, Loli, podes probar as dúas receitas, sí. Podes probar. O bocata case che digo que o colles camao. Son zurda. Eu tamén. Pero- Ten en conta que eu tamén. Eu tamén, para conversar. En serio? Os tres? Bueno, pues mira ti. O único destro son que... Bueno, veña. Vamos a repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Claro. Concha. Boa tarde. Concha, Boa tarde. Concha, tenlle que quitar o volumen á tele e escoitar polo teléfono. Isto podo cortar. Hola, Sí, Concha, baixe o volumen á tele e escoita polo teléfono. xa te quitei. Vale, moi ben. Así que és de boi morto, non? Sí, Moi ben, boa terra, veciños meus, claro que sí. Veña, por 50 euriños, de que van recheos os lirios de don Xulio Mato? de xamón. Moi ben. Moi ben, 50 euros que marchan para boi morto. Aí está. Moitas gracias. Nada, Concha, un bico moi grande. Igualmente, Xuli, moita suerte. Bueno, eu son un cañotas, pero Xulio está aquí conmigo. Un bico grande. Venga. Chao. Hasta loguiño. Chao, Concha. Chao. Bueno, Loli quería Loli, como estaba mordendo no lirio, ia. Cóstame decidir. Ui, pois mire, temos dúas receitas moi orixinales de lirio, ainda que son rebozados, como os comemos normalmente, son dúas receitas moi orixinales. Así que chegou o momento de Loli, de Vilalonga, Sanxenxo, que ten que decidir, podes deixar o bocata nos... Pero son palilleira de meaño. Palilleira de meaño, que quede ben Eso, claro que é para que palilleira de sepa, meaño. sí. Aplaudo o público do Voltas co Prato porque son de meaño. Imos alá, Loli de Vilalonga, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Mira, non quero quedar mal con nadie, pero estes encantan. Don Xulio Mato, aí está. Bueno, señoras, nos marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Vémonos mañán no Voltas co Prato. Sorteo activo, entrade no Instagram. Chao. Que va? é miúdo, fino, grosso,
achatado, comer peixe dá saúde. Sardinha, robalo, cherne, carapau, atum ou pescada. Linguado, faneca, pargo, salmão, truta, peixe, espada. O rei é o bacalhau, para mim é fabuloso.